Vou facer 300 peticións do CADP en menos de 30 segundos. Na miña página web, rosadogalicia.com, hai aquí un novo apartadiño que se chama Bot Peticións. Aquí está explicado todo o que vou facer eu a continuación, está explicado por aquí abaixo. Vale? Se alguén ten problemas seguindo o vídeo ou quere ver como funciona algo en concreto, por exemplo, o apartado este de N destinos con opcións completas que eu non o vou explicar, pero está explicado aquí todo. Para poder facer isto, das 300 peticións do CADP en menos de 30 segundos, o que tedes que facer ou o que necesitades son tres cousas, vale? Primeiro, o bot peticións, que vai facer as peticións por vos, que vai estar aquí para descargar, ides necesitar un ficheiro de texto que ides poder descargar da miña aplicación de Colemaps e necesitades tamén Mozilla, o navegador Mozilla, que podedes descargalo pulsando aquí tamén. Pero bueno, o primeiro é descargar o bot, entón pulsades aquí, vedes que a min automáticamente xa se me acaba de descargar no ordenador, entón é un arquivo comprimido, descargádelo e ao descomprimilo, só extraedes todo, vale? Eu xa o teño extraído, pero descargadelo e extraedelo no vosso ordenador, vale? Unha vez que teñades extraído o arquivo comprimido, abrides a carpetiña e ides ver que tedes aquí un arquivo que sale moi en pequeno, pero chámase botpeticións.exe, que é un arquivo executable, vale? Entón executádelo, e agora vedes que xa teño aquí diante, foiseme para outra pantalla, pero este sería o bot que necesito para facer as 300 peticións en menos de 30 segundos, vale? Entón, pechades todo isto, o bot das peticións podedes minimizalo, porque de momento non imos necesitar, e o que necesitamos agora, para que funcione este bot, é o arquivo de texto que podedes descargar de Colemaps. Entón, bueno, por filtrar un pouco os centros, eu vou escoller aquí a miña localización en Lugo aproximada, vale? Automáticamente xa sabedes os que facedes o CADP con miña aplicación, pois que vos ordena os centros en función do enderezo que vos acabades de marcar aí pulsando no mapa onde vivades, vale? E vedes que, bueno, ordena todos os tipos de centro, entón xa digo, para filtrar un pouco, eu vou escoller solo a SEOI e os IES, por exemplo, vale? Entón, vedes que iso implica que me ordene máis ou menos, entendo, con os 300 centros. Entón, para descargar o arquivo de texto que necesitades para que funcione o bot, vale, tedes que pulsar aquí en exportar códigos. E aquí seleccionades código de centro, como xa está, e pulsades aquí abaixo onde di descargar como ficheiro de texto, vale? Entón, descargades o ficheiro de texto, que é simplemente este ficheiro que vos vai descargar no vosso ordenador, que estades vendo que son os códigos que acabades de ordenar, vale? Entón, xa temos o bot, xa temos o arquivo de texto e faltanos o Firefox, que non o teña co instale, xa digo, tedes aquí en bot peticións, tedes para descargar directamente aquí o Firefox, vale? Eu xa o teño instalado, entón saltome ese paso, e agora o que hai que facer é pulsar agora, como imos facer o CADP, pois pulsar en CADP, vale? E agora, aquí non sei se ides ver moi ben e non podo agrandalo máis, vale? Pero aquí pon abrir navegador, aquí, vale? Entón, cando pulsades en abrir navegador, tarda un pouquichiño, pero aquí é cando se abre Mozilla, vale? O navegador Mozilla que tedes que descargar, vale? Unha vez que se abra Mozilla, como vedes tarda uns segundiños, acábaseme de abrir, vale? Vedes que se me abre con un rollo vermello aquí arriba, iso que non vos asuste, vale? É simplemente que é unha sesión privada, poñámoslle, por exemplo, vale? Entón, identificadesvos con normalidade na web do CADP, eu vou non facer como sempre con chave 365, poñedes o voso contrasinal e entrades no CADP con normalidade. Agora, ides a solicitudes, vale, do CADP, abrides unha instancia con total normalidade, vale? Eu vou abrir a miña de Escola de Idiomas, docentes de hoy, comezar a solicitude, agora copio a instancia, senón non me deixa abrir unha nova, copia do ano anterior, e aquí o importante é que revisedes que nesta pestana de datos de participación, vale, nesta primeira pestana, que tedes aquí abaixo seleccionada a vosa especialidade, vale, senón vai vos dar un erro. Vale, isto tedes que facelo para participar no CADP, así que non ten tampouco máis ciencia. Despois hai que ir a peticións, vale? Eu teño aquí unha que vou borrar porque non quero que estea ningunha aposta, entón vou na borrar, gardo, vale, e agora xa teño o sitio disponible para facer as miñas peticións automáticamente co bot, vale? Como funciona o bot? Aquí estaba, vale? Aquí despois abaixo pon seleccionar ficheiro. O ficheiro que tedes que seleccionar é ese arquivo de texto que descargastes coas peticións no vosso ordenador, que no meu caso é isto. Aquí hai 284 peticións, vale? Entón, aquí debaixo pon corpo, vale? En corpo tedes que poñer exactamente o voso corpo tal e como vos aparece aquí,
A min apareceme 592 espazo guión espazo profesores de escolas oficiais de idiomas. Entón, no bot o que teño que facer é exactamente poñer profesores de escolas oficiais de idiomas. Vale, e teño que cambiar tamén no meu caso o 590 por 592. Despois, en especialidade, tedes que poñer outra vez exactamente o que vos apareza aquí, na vosa especialidade. Vale, é dicir, 592 009 espazo guión espazo, no meu caso, galego. Volvo ao bot e poñolle, elimino isto que ven por defecto. Poñolle, puxen mal xa, espazo galego. E agora cambio o código que no meu caso é 592 009. Vale? Agora, aquí ven linguas. No apartado de linguas, eu, como vedes, aquí só teño non bilingüe. Vale? Entón, como só teño non bilingüe, e aquí me aparece no bot nonbilingüe.com inglés, pois vou borrar o .com e máis inglés e deixo só non bilingüe, vale? Despois aquí, para complicarle un pouco máis o rollo ao bot, voulle poñer afín para que me faiga as peticións con afín, vale? En itinerancia voulle deixar no, porque non quero pedir itinerancia. E nesto de N destinos con opcións completas, número de destinos con opcións completas, iso revisádelo na miña página web, en bot peticións, vale? Aí está explicado en que consiste isto. Eu vou deixar tamén así, vale? Entón agora, espero non quedar mal, espero que o darlle aquí a iniciar proceso, se empecen a cubrir automáticamente as peticións. Vamos allá. Aí o vedes. Automáticamente vai cubrir el soliño. Eu agora podo ir por aí darme un paseo, podo baixar ao bar tomar algo, pero bueno, é bastante rápido, xa vai, como vedes aí, pola petición 70, e creo que lle metín 284. E nada, xa vedes que me puxo completado con éxito, así que doulle a aceptar, pecho. Se vos fixades, pideume con afín, como lle ordenei, digamos, vale? E agora, lóxicamente, aparece todo pendente de revisar para que se gardo. Pois vedes que está perfectamente todo ben pedido e conforme a orde que eu lle dixen, están concretamente as 284 peticións que fixemos.